Bueno, sí, antes das eleccións de xuño de 1977, pois bueno, hai que falar dos acontecementos, en fin, máis fortes da transición. Eu creo que a transición empeza realmente coa legalización do Partido Comunista de España o 9 de abril. Nese mesmo mes, nós, no pabellón das Travesas, celebramos o primeiro mitin en liberdade, non só do Partido Comunista, de calquera outro partido. Quero decir que vivíamos, cando teñen lugar as primeiras eleccións democráticas, pois o proceso de transición que continuará despois das eleccións. Polo tanto, si queremos dicilo, un punto de partida que sigue a legalización do Partido Comunista e que logo continúa, pois, nese mismo ano, 4 de Nadal do ano 77, a manifestación masiva en Vigo e en toda Galicia pola autonomía, no ano 78 o referéndum da Constitución, no ano 79 volvemos a manifestarnos o 4 de Nadal pola autonomía e por último, e aí remataría o proceso de transición en 1981, pois o referéndum do Estatuto. Polo tanto, as eleccións do 77 son, ademais dunha festa pola democracia e a alegría de verse liberados, en fin, da dictadura, pois un elemento importante, pero non único, no proceso de transición da dictadura a democracia. Un mes antes das primeiras eleccións, o 1 de maio de 1977, se celebra o 1 de maio tradicional, pero con unha grande represión, pois se prohibiu, é dicir, a pesar de que nos encamiñamos a unha democracia pluripartidista, pois o ambiente era aínda confuso e o seguirá sendo. Non esquecer que despois terá lugar o golpe militar do 23F, uns anos despois, así que vivíamos, digamos, organizando un tránsito a dictadura a democracia baixo a vigilancia dun exército que en grande medida seguía sendo franquista. Bueno, o primeiro de todo o que veño de decir, é dicir, culminar a transición da dictadura á democracia, porque o Partido Comunista naquel momento era na práctica o único partido organizado dunha maneira seria, tiñamos asumido e interiorizado o noso papel nesa superación da dictadura. E se cadra eso, a diferencia de outros grupos e partidos, era o que marcaba o éxito e a victoria das accións que emprendíamos, incluso das propias eleccións que non foron tan beneficiosas para o noso partido como pensábamos ou como sería xusto que foran, considerando que durante tantos anos o Partido Comunista fora a columna vertebral das forzas democráticas, non? Sí, bueno, realmente existía moita inquietude sobre o caciquismo franquista, etcétera, que podía alterar o resultado electoral. De feito, fixemos un esforzo enorme por enviar interventores a todas as mesas, concretamente na provincia de Pontevedra, donde, pois eso, estaban moi sorprendidos de ver xente nova, generalmente, mozos e rapazas e tal, que eran comunistas. Eso é a parte anecdótica. E bueno, hubo fraude electoral? Eu penso que non, é dicir, simplemente
que o conservadurismo de gran parte da sociedade, sobre todo no rural, pero tamén nas cidades, deu o triunfo ao partido do goberno, que a UCD, o partido que con Adolfo Suárez pues, organizaron as eleccións a partir dos aparatos do Estado e se aseguraron de esa maneira unha maioría en fin, cómoda nas novas cortes. Mira, eu realmente recordo que estábamos en Marqués de Valladares nunha sede que improvisáramos, etc. E mirei para a cara de Santiago Álvarez, ¿no? E eu, que estaba sorprendido, como todos, ¿no? Dime conta que él non estaba tanto, que se cadra porque a propia veteranía, en fin, lle facía sorprenderse menos do conservadurismo da sociedade. É dicir, hai que darse conta de que o Partido Comunista foi satanizado pola ditadura pois dende a victoria despois da Guerra Civil do bando dos militares facciosos, non? Dedicaron todos os medios de comunicación e había medo nese sentido a votar ao Partido Comunista, o que favoreceu a un Partido Socialista que prácticamente non xogara un papel na loita pola democracia, na clandestinidade, etc., pero que tamén era de esquerdas, ou polo menos viña dunha tradición de esquerdas e non metía tanto medo, quero decir que non fora tan vilipendiado pola propaganda franquista que recibíamos, ¿no? Polo tanto, nese sentido, Franco realmente deixou todo atado? Pois non, porque despois se desatou, porque a movilización pola democracia era enorme, obrigou a un pacto, obrigou a ceder ás propias forzas armadas franquistas, pero, sin embargo, si tiña todo de alguna maneira atado, no sentido en que as mentalidades, etc., eran, e ainda son, en certa medida, franquistas, non? Polo tanto, podían aceptar, en fin, a duras penas unha democracia, pero o que non podían é aceptar a un partido comunista, non? Por exemplo, incluso un partido socialista, pero, bueno, de todas maneiras, sempre era máis difícil aceptar un partido comunista nas institucións, cousa que se logrou, entramos nas institucións, pero non coa forza que supoñíamos ou que merecíamos, aunque aínda eso de merecer é moi relativo, porque na historia é moi habitual que, non sabes, a xente que vale para, neste caso, enfrentarse a unha ditadura, pois é dunha pasta distinta da xente que logo se afianza unha vez desaparecía esa ditadura nunhas circunstancias máis fáciles nunha realidade institucional, e iso así pasou ao longo da historia en multitud de veces. Pois vamos a ver, non creo eso, porque a movilización era máis necesaria na época da ditadura que na época da democracia, porque quero decir que se institucionalizou o dereito de folga, o dereito de manifestación, a liberdade de expresión, evidentemente seguía habendo unha movilización social e sindical, pero a través dunhos canles establecidos por unha democracia conquistada, ¿no? Entón, nese sentido, é distinto. É dicir, o Partido Comunista, como todos os partidos, tiña que adaptarse pois e así se fixo a unha situación de democracia electoral, e donde pois había que preparar eleccións de vez en cando, traballar dentro das institucións, etc. Ese era un tránsito que dunha maneira ou doutra se ia
se ia dar. Ahora, que nós estábamos mellor na clandestinidade, pois non, porque, sinceramente, éramos o obxecto predilecto da represión e que casi todos os que estábamos dunha maneira máis activa tivemos que sufrir nas nosas carnes e obviamente vivimos o tránsito á democracia como unha liberación para nós e para as nosas familias. Bueno, pues mira, un partido como el Partido Comunista tuvo que transformarse en un partido orientado hacia movilización social, etcétera, un partido pues que tiña que, de alguna maneira, ser unha maquinaria electoral, con sedes físicas, etcétera, ¿no? Eso unha. E logo, do punto de vista personal, eu o digo pola miña propia experiencia e a de moitos outros compañeiros daqueles anos, que a maior parte de nós non, o sea, a nosa motivación de estar nesa acción política pola democracia e contra a dictadura non era para, no sentido de transformar eso nunha profesión, comprendes? É dicir, era unha vocación ética, social, democrática, si queres incluso ideolóxica, no sentido dos ideales, pero tamén da propia ideoloxía, e bueno, pues, polo menos moitos de nós nos vimos menos motivados para continuar na actividade política, por eso que logo viu outra xente que tiña outra idea de traballar dentro das institucións, incluso de transformar ese traballo nas institucións nunha carreira que, por desgracia, para moitos despois foi unha carreira corrupta, non? Sobre todo nos partidos mayoritarios, non solamente da dereita, non? Entonces ese é o tema. Mira, unha liberación e, por exemplo, no meu caso, acabada a transición, acabei recalando de novo nunha actividade profesional e creo que no caso da grande maioría dos que militamos naquel tempo, é dicir, os que se reciclaron e continuaron na actividade política, creo que foi unha pequena minoría, non? Entre outras cousas, porque a propia represión e a vida na clandestinidade, etcétera, pois o que supoñía era un enorme sacrificio de renuncia pois a unha vida profesional para os que éramos viñamos da universidade e outros que non viñan da universidade, porque nos esquecemos moi pronto, pero na folga do 72 en Vigo, cantos quedaron sin traballo e viron, digamos, a súa vida familiar e laboral quebrada, e moitos non se recuperaron nunca despois entonces, pois a xente, claro, o que acabamos facendo todos foi reestructurando, pois eso, unha vida profesional, unha vida laboral e tamén, en moitos casos, unha vida familiar, non? Etcétera. Eso supuxo un enorme esforzo para toda unha xeneración comprometida na loita contra a dictadura e bueno, pues de alguna maneira pues a conquista desa democracia que non se deu polas vías que nós pensábamos, nin era unha democracia perfecta como se mirou despois, ni moito menos, pois cumplía as nosas arelas e nos levou ao final a casi todos pois a reiniciar pois unha vida máis normal, non? Desde o punto de vista laboral, profesional, familiar. Mira, eu teño oído decir, bueno, desde o punto de vista da esquerda,
incluso do partido noso, non? Oí decir, bueno, non fixemos o que pudimos, pero non o que debimos. Non, eu creo que fixemos o que podimos, eso seguro, porque había por parte do aparato represivo, sobre todo das Forzas Armadas, un contrapunto aí moi potente que non limitaba pois todo o alcance da transición, non? Pero é que ademais fixemos o que debimos, porque hubiera sido unha democracia moito peor si nós que éramos a forza antifranquista, a forza democrática máis firme, non participáramos nela. De feito, se conseguiu, por exemplo, todas as libertades en unha medida incluso maior que hoxe en día, que hasta hai pouco ainda estemos aí en vigor unha lei mordaza, cosas así, non, unhas libertades importantes, etcétera, en fin, a posibilidade de presentarse ás eleccións, a democratización de todas as institucións, naquel momento era pasar do inferno ao ceo, nos parecía, non? É dicir, é evidente que esa democracia hai que enchela de dous elementos importantes, cosa que non se logrou nestes 40 anos. Un é transformar a democracia nunha democracia social, é dicir, non solamente para as élites, sino para o conxunto da sociedade. E logo, unha democracia que non seña soamente representativa, sino onde a xente participe nesa democracia. Eso non se fixo. E, de feito, nestes 40 anos, pois con tristeza, tivemos que comprobar, sobre todo, un cambio que se acelerou na última década ou máis, etcétera, dunha democracia desprestixiada, é dicir, nos sondeos, os políticos aparecen como a profesión máis desprestixiada, incluso os sindicatos, etcétera. A xente non se identifica cos partidos aos que votan, en maior ou menor medida, e partidos de diferente ideoloxía, non? Tampouco pensábamos para nada de que ao final ese pluripartidismo se transformaría nun bipartidismo de dous partidos que en determinados temas prácticamente opinan o mismo e actúan da mesma maneira. Entón, ese proceso último foi un proceso de corrupción democrática, non? Que ademais tivo unha consecuencia moi horrenda que estamos aínda hoxe en día sufrindo, e é a corrupción personal e dos propios partidos polo tema da financiación e as persoas que van á actividade política para enriquecerse, non? E iso non só foi por parte da Alianza Popular, quero decir, do Partido Popular, que tivo a súa orixe en Alianza Popular e absorbeu unha gran parte pois dos cadros tamén da UCD cando se disolveu. Entón, eu, con toda sinceridade, digamos, como protagonista, como tantos, non, da transición da ditadura á democracia, non me vexo neste espello desta democracia tan limitada, tan pouco participativa. Hai un medo atroz a referéndums, cousa que esos en todos os países europeos democráticos se fan referéndum. Aquí non hai maneira de conseguir establecer un hábito de que consultar a xente para que tome as decisións. A corrupción non ten fin, é dicir, e no Partido Popular está concentrada esta corrupción, pero tamén porque é o partido que está, en fin, no poder neste momento, pero tamén o PSOE sufriu episodios tremendos de corrupción, e logo unha separación entre os políticos e a xente común que non existía nos primeiros tempos que seguiron a transición a democracia. Claro, todo iso estalou no ano 2010, cando se aplicaron as políticas de austeridade, porque hai todo o mundo que se viu perxudicado por esas políticas, sobre todo a xeración xove, se deu conta de que a democracia funciona en favor dos ricos, é dicir, non en favor do conxunto da sociedade, vistas as medidas que se tomaron que perxudicaron
pois a unha maioría social en beneficio de determinadas élites que continuaron vivindo igual ou mellor a pesar da crisis, non? Entonces eso foi a crise definitiva, pero é que son 40 anos, é que unha democracia que non ten capacidade de autorrenovarse, de feito a Constitución pois sigue sendo a mesma, por exemplo, pois cando existe unha situación excepcional como a crise económica, pois toupa por todos os lados e os cidadáns se separan de esos políticos incluso do propio sistema. Unha das cousas que a mí me horrorizan máis é que, por exemplo, a mocidade crítica con un sistema político que os deixa fora, os deixa sin futuro, e chaman réxime a democracia nacida da transición, o cual, claro, aos que vivimos pois o franquismo e a transición, pois nos parece horrible, porque era así como se autoproclamaba o franquismo, o réximen con mayúsculas, sabes? Entonces, non, a democracia é un réximen, non. Como foi a ditadura, non, é unha democracia, e por fortuna ainda hai libertades e incluso unha democracia, eu diría, consolidada, que non ten marcha atrás, pero unha democracia de moi escasa calidad, por non falar do tema da memoria histórica, que non se quiso resolver no seu momento porque estábamos, en fin, facendo unha transición moi condicionados polos poderes franquistas e non podías introducir dentro dos temas a negociar as responsabilidades judiciales por parte dos torturadores e dos asesinos dos aparatos franquistas, pero claro, 40 anos despois para algún sigue sin poder facerse, non? Entón, nese sentido, a democracia que non é limpia, que está moi limitada, que hai que regenerala e que afortunadamente a partir do 15 de maio do ano 2012 pois se están generando un movimento de xente nova que agora xa está presente en todas as institucións e que está animando a outros partidos tamén a ir nesa mesma dirección de regeneración e actualización da democracia que conquistamos en 1977. Pois sí, se perde a memoria simplemente, porque a perda de memoria non está vinculada solamente aos 130.000 desaparecidos, asesinados durante a Guerra Civil e o primeiro franquismo, é que ten que ver co propio problema das orixes da democracia, é dicir, da propia transición. Aínda moitos que a defenden tal como se fixo no seu momento, ou que se opoñen a ela, aínda creen que foi unha tarea de 4, non? E non foi unha tarea de 4 que se reuniron para negociar, e que aí participamos centos de miles, millóns, unha minoría en España, pero de todas as maneiras con un coste personal moi grande. Quero decir que na época de Zapatero un equipo de investigación, aproveitando os papeles de Salamanca, fixo unha investigación de represaliados, dende multas, non, pasos por comisaría, golpes, expedientes, hasta torturas, asesinatos e tal, e obtiveron unha cifra de 4 millóns de represaliados polo franquismo, é dicir, que lle costou moito, incluídos despidos, etc., lle costou moito a moita xente, e que se perda a memoria de esa loita pola democracia, e que a democracia parezca que naceu do ceo, e polo tanto, por eso está tan mal, non, naceu das clases
principalmente populares e das forzas da cultura e que loitaron por eso con moito sacrificio personal e que despois eso foi derivando hacia a situación actual, non? É dicir, pero eso xa es que eso depende dos protagonistas de acción política e de acción social nos últimos 40 anos. Creo que nós, no seu momento, cumprimos o mellor que supemos e positivamente o noso papel, pero o que se fixo despois pois explica o que hoxe temos. O digo en positivo e en negativo, porque tamén hai unha reacción, xa digo, que está amosando os seus efectos nos últimos 5 ou 6 anos por parte da xeración máis nova, que non ten nada que perder. Me refiro sobre todo á xeración saída das nosas universidades, e é un proceso que acaba de comenzar. Vamos a ver, os cambios maiores están nos hábitos democráticos mínimos que están moi establecidos, etcétera, non? É dicir, todo se elixe democráticamente, incluso dende o punto de vista social, aínda que con resistencia se están admitindo cambios tamén nos dereitos das persoas, nos hábitos, por poñer un exemplo, no tema da homosexualidade, no tema dos dereitos da muller, etc. Incluso na sociedade máis tradicional hai cambios importantes, non? E o negativo é que a herdanza do franquismo, como non houbo ruptura, sino unha transición pactada entre a ditadura e a democracia, pois moitos hábitos franquistas continuaron, non só relativo a non querer falar da represión do propio franquismo, non? Como se non houbera pasado nada, senón que son cambios que están presentes sobre todo nas organizacións de dereita e que obstaculizaron esa actualización continua que botamos en falta da democracia, e as forzas que poden impulsar nesa dirección foron forzas máis ben novas, de xente nova que vella. Non hai máis que ver a brecha xeneracional dos electores, non? Que está enormemente marcada, non? Pois esas forzas máis dinámicas, máis novas, etcétera, pois están nunha situación tamén difícil para cambiar a situación cara a unha democracia máis limpia, máis clara, máis transparente, máis efectiva. O digo porque se trata dunha xeneración que en grande medida está fora do proceso de produción, moita xente parada, con traballos precarios, etcétera, a pesar de súa preparación, que está moi por riba da que tiña a nosa xeneración cando fixemos a transición. A inexperiencia, bueno, pois a verdad que éramos moi novos. Eu que sei, nas eleccións do ano 77 tiña, pois, bueno, ahora vesome moi novo, tiña 31 anos, non? E así creo que
que os demais, e igual por parte de outros partidos, non? Entonces, nese sentido, que podemos falar? Que erros cometidos pola inexperiencia? Pois é difícil de afirmar eso, porque como o réximen non democrático, a ditadura, durara pois 40 anos, comprende, ninguén podía esperar que houbera experiencia para moverse nunha democracia. E partindo desa inexperiencia, polo tanto, eu creo que as cousas se fixeron, polo menos nos primeiros momentos, aceptablemente ben, bueno, por parte dos que viñamos da oposición antifranquista, porque de todas as maneiras hai que darse conta que quenes levaron, digamos, o control do cambio foron pois a xente do réximen franquista ao principio, porque claro, era o único poder que existía, pero logo, despois das eleccións, de alguna maneira tamén, porque a UCD, que pois é o partido mayoritario, polo menos hasta as eleccións de 1982. Por lo tanto, non hai ningún pretexto, ninguna disculpa no tema da inexperiencia da mocedade, porque justamente ese cambio era un cambio de tal profundidade, ou da ditadura da democracia, que solo podía ser levado por xente nova. Hoxendía é o que non se quer aceptar, e ese é o problema, e a xente da miña idade, da miña xeneración, pois está en general facendo de tapón para que xente máis nova pois conduza a democracia que estrenamos hai 40 anos a lugares mellores, non? O enemigo pasar a converterse en adversario. Pois bueno, en principio levouse aceptablemente ben, porque o sector co que se pactou era o sector máis liberal do franquismo, que renunciou á dictadura e aos privilexios que supoñía a dictadura, incluída a represión, para adaptarse aos modos europeos de funcionamento político, que era a democracia. As relacións personales, eu as que recordo, son máis ben na clandestinidade e con xente máis conservadora, pero coa que coincidíamos no objetivo de reconquistar a democracia, e eran relacións afables. Logo nas institucións, eso non o vivín, en parte tamén porque me desinteresei personalmente por estar así nas institucións, e acabei volvendo a miña vida académica e profesional, etc., no? Pero bueno, pois como agora, cada quen se move no seu ámbito ideolóxico, no seu partido, con determinado tipo de amistades, e se vai levando, no? Aunque logo, cando salen as posturas de uns e outros á luz, vesen contradicións flagrantes, probablemente a que máis todo o que ten que ver coa memoria histórica, e aí é onde se ve con máis claridade os que veñen da ditadura e os que vimos da antigua, do que era antiguamente a democracia, que son as forzas republicanas e os diferentes grupos resistentes que ao longo dos 40 anos pois estuveron loitando contra a ditadura como puideron. Perdón, que me decías que a herdanza franquista é? Bueno, eu creo que no Partido Popular hai un componente sociolóxico, electoralmente falando, que ten tamén a súa influencia entre os militantes franquistas, xente que ven de familias franquistas,
que se adaptou á democracia, pero que segue pensando dunha maneira non moi distinta. E iso o estamos vendo no ámbito político, na imposibilidade, mentras goberne o Partido Popular, de unha verdadeira reconciliación baseada na xusticia e na reparación das víctimas do franquismo. Pero, insisto, logo cada quen pois se rodea da xente máis próxima, e incluso se non son tan próximos ideolóxicamente, pois facemos o posible para sobrevivir e para levarnos ben, de non falar daquelo que nos divide. E aí conta moito a tradición familiar, e o feito de que en España, a diferencia do resto de Europa, me refiro sobre todo a Alemania e Italia, pero tamén os países que foron ocupados por Alemania durante a Segunda Guerra Mundial, pois aí se produce unha ruptura auténtica, e iso obrigou as familias pois formadas no nazismo, no fascismo, pois a reciclarse. Aquí se fixo tamén, pero dunha maneira superficial, é dicir, en moitos casos superficial, en outros non tanto, porque os fillos non son responsables do que foron os pais nese sentido. Moitas veces, xa na época aquela, os fillos estaban na oposición e os pais eran franquistas, polo tanto, pero non é tan dunha maneira tan mecánica esa herdanza, pero sí que se nota extraordinariamente. Por exemplo, o feito de que o Partido Popular non condene o franquismo ou que non queira aplicar a lei de memoria histórica, non é tanto porque os que dirixen ese partido actualmente pois non o teñan claro, é que podían perder votos se o fixeran. Entón, nese sentido, pois se demostra que hai aí unha base electoral franquista, aparte de outras cousas, é dicir, de esa tradición que hoxe se decía na moción de censura, que a mí me gustou especialmente porque son historiador, de unha dereita española que se considera, digamos, por dereito divino, que só eles poden estar nas institucións e gobernar o país. Eso aínda está, e eso vai polos fíos invisibles das tradicións familiares que aquí se exerceron pois dunha maneira moi corrupta últimamente, non por parte de todos que están na política, nin por parte de todos que están na política dentro do Partido Popular, pero dun número suficientemente importante como para que esteamos ahora alarmados. De feito, de todo o que podemos decir de como evoluciona a democracia nestes últimos 40 anos, o máis grave é a generalización da corrupción política. Eso, con todo, é o problema máis grave, e ven a representar, pois eso, a diferencia que hai, o abismo que existe entre representados e representantes, polo menos na súa maioría, porque hai sectores que siguen sendo moi benévolos co tema da corrupción, co cual pois dificilmente teremos unha democracia completa se eso non se soluciona, non? Bueno, no, o positivo é que temos, claro, eso para a xente da miña xeración moi importante. Para alguén que nacera na democracia, pois a mellor non tanto, pero para os que nacimos en dictadura, 40 anos despois podemos presumir de que temos abondo, pois libertades, capacidade de cambiar os gobernos votando, en fin, toda unha serie de dereitos, incluso os avances que nos últimos anos se deron no tema da relación de xénero e outros, non? É dicir, que nese sentido a proba final do que ten de positivo estes 40 anos é que podemos cambiar o goberno con o noso voto, entendes?
Es decir, y un movimento como 15M, o Movementos Indignados, pudo organizarse na rúa con manifestacións, ocupacións de prazas, logo transformándose nun partido político. Ese é o positivo. Es decir, e é o que justifica, digamos, todos os sacrificios acumulados de tantísima xente para transitar hai 40 anos da ditadura da democracia, que hoxe en día esa democracia sigue activa e sigue viva e pode utilizarse para transformar as institucións noutra cosa. Se fixo xa co PSOE no ano 81 algunha medida, pero agora é necesario facelo naturalmente nunha medida maior, porque a situación, polo menos no ámbito social e do desfase entre representantes e representados, é máis grave hoxe que hai 40 anos. De acordo, todo o xoves sale no Faro de Vigo e nas páxinas de Galicia. Vas facer unha páxina de reportaxe sobre isto, non, Sara? Estarei atento. Bueno, si me envías por correo electrónico pois un PDF ou un link, pois mellor, porque sabes que eu vivo agora aquí nas cercanías de Santiago, pero o meu corazón sigue estando en Vigo. Din que a patria do home é onde naceu, xa sabes, e además onde viviu todas estas batallas que foron tan importantes no personal e no colectivo para todos. Mira, o meu correo é carlos.barros@usc.es. Unha aperta, Sara. Hasta logo.